aquí de como se toman as decisións na Unión Europea, e o que eu teño que lamentar é que cando este país ten competencias en unha cuestión sexan ponentes deste goberno os que lle plantexen directamente a Unión Europea mediante ponencias de responsables deste goberno a cesión de competencias que son propias a este país á Unión Europea. Parece que co único obxectivo de que canto máis lonxe este o lugar de decisión, máis difícil é que os afectados por as decisións poidan, digamos que, antepoñer os seus intereses aos das grandes multinacionais. E nese sentido é precisamente a pregunta que lles facemos. Hoxe o persoa que ven a respostar participou, alo menos, en dúas reunións, unha en Bruselas e outra en Gaia, en Portugal, como ponente dunha proposta de acuicultura que contén algunhas das cuestións que nós creemos que son absolutamente graves, non? E queremos preguntarlle de por que dende Galicia se defende esa posición. A primeira é como é posible que unha actuación que afecta gravemente ao modelo de acuicultura deste país e, polo tanto, a economía deste país, que ten na acuicultura un elemento importante, é tratado por parte dos membros deste goberno a través do Comité Europeo das Rexións, sin trasladar as posicións que defende este goberno nese Comité Europeo ás persoas que se verán afectadas polas decisións que se tomarán a través dese Comité Europeo. Como é posible que o ponente, o señor Jesús Gamallo, plantexe nesa ponencia varias cuestións? Primeiro, a centralización e simplificación burocrática en Europa, é dicir, traslada desde o goberno galego que as decisións definitivas sobre a instalación ou non de propostos acuícolas sean tomadas pola Unión Europea. Esa é unha proposta que está expresamente recollida na ponencia que eu teño hoxe diante e que vostede trasladou tanto en Bruselas como en Gaia, e nos gustaría que explicase que posición ten o goberno cando unha competencia absolutamente deste país vostedes plantexan a necesidade de que se tome a decisión última na Unión Europea, un elemento que vai en contra dos intereses deste país. Que sea, ademais, a Unión Europea quen estableza a guía de selección de emprazamentos para estas actividades. Como un goberno que aspira a gobernar un país non defende este país e pretende que a Unión Europea determine en que lugares e que tipo de instalacións se poden facer en Galicia. Eso é asumir que vostedes se entregan a Galicia como se fose unha colonia da Unión Europea para que dentro da Unión Europea determinen como se explota Galicia. É un elemento claro dunha política de sumisión aos intereses económicos da Unión Europea, de Alemanha e dos grandes productores en contra dos intereses deste país. Como nesa mesma ponencia vostedes plantexan que a outorgación destes recursos se faga incluso por subasta, é dicir, ao mellor postor, non a mellor posición, ou que teña máis interés socioeconómico, aqueles que produzcan maior valor engadido, sino que vostedes plantexen directamente que a outorgación de concesións deste tipo de actividades se faga ao mellor postor, é dicir, a que máis poda pagar. Se temos que antepoñer unha organización de productores, un pequeno empresario galego a unha multinacional, o mellor postor vai a ser unha multinacional, e vostedes iso o teñen no seu informe que trasladan as consideracións dese Consello Europeo das Rexións. E por último, un elemento que nos gustaría que ustedes plantexen e digan aquí directamente. Hai un elemento de risco brutal nos procesos de acuicultura do futuro, e é que a acuicultura non se destine ao consumo humano, sino que existan zonas de acuicultura onde o que se produzca este destinado ao consumo da propia acuicultura, é dicir, plantas de acuicultura que elaboren comida para outras plantas de acuicultura. Nese mecanismo absolutamente perverso donde a Xunta de Galicia está promovendo a acuicultura de especies carnívoras, cando debemos de ir a outro tipo de acuicultura que fuxe o máis posible de especies carnívoras que a outro tipo de especies. E vostede defendeu en Gaia e defendeu en Bruselas a necesidade de que neste país se instalen plantas non destinadas a consumo humano. Cal é o obxectivo que persigue a Xunta de Galicia plantexando perante a Unión Europea? Primeiro, cesión de competencias. Segundo, que sea a Unión Europea quen determine en que lugares e en que zonas e que tipo de instalación se poden poñer en Galicia. E terceiro, que unha das elementos a explotar sexa a acuicultura para consumo non humano. Me gustaría que aclarasen esas cuestións, porque é certamente grave. E por último, despois terei tempo na réplica, segundo que vostede me contesta, a falar máis profundamente, como é posible que todas estas posicións, que son moi importantes, cando estamos a punto de traer unha nova lei de acuicultura a este Parlamento, se trasladen a unha decisión da Unión Europea sin que vostedes sean transparentes co sector
e non lle teñan plantexado, polo menos unha parte importante do sector, cal é a súa posición. E me gustaría que vostedes se pronuncien sobre esas cuestións. E se non é así, como é posible que cada unha desas estén expresamente recollidas nas traduccións, esperamos que verídicas, porque nas inglesas tamén aparecen, do que vostede dixo en esas ponencias, que é, dende logo, cando menos preocupante. Modelo de subasta, o mellor postor, especies para non consumo humano, decisión da Unión Europea e, polo tanto, unha vez máis, fuximos da nosa soberanía, e o Partido Popular en Galicia de goberno que falle ceder competencias a outras administracións co único objetivo de que tomen outras decisións e que, por tanto, as protestas sean a outros. Ese vello mecanismo perverso do Partido Popular, e que, como di a Unión Europea, non podemos facer nada, pero verán de explicarles vostedes que son vostedes, precisamente, igual que fixeron antes, como ben se dixo aquí, co tema do etiquetaxe, que a explicación é absolutamente peregrina, que se deu fai un minuto, vostedes son os que ceden e propoñen a Unión Europea que asuma competencias que son propias a Galicia. Eso para nós é unha traizón ao país e, dende logo, unha actitude de incompetencia gubernamental manifesta. Bien, pues señor Camayo, es el turno.